O Partido Popular de Pollo exixe autorización do Concello para entrar no Pazo de Besada e comprobar cal é o seu estado. O partido presentou dos escritos nos que solicitaba o acceso ao recinto, pero de momento non recibiron ningunha resposta por parte do goberno local. Cando nos fai un ano fixemos esta denuncia onde decíamos que se estaba en total estado de abandono o Pazo de Besada, nos dixeron que en menos dun ano que farían actuacións, que en este caso que deixarían e que entrarían dentro para facer pequenas obras. Nos pedimos esa visita pois para eso, para saber se aquilo que habían comprometido si era verdade ou non, pero entendemos que a non autorizarnos a poder entrar, creo que o que nos podemos atopar aquí dentro é realmente un abandono como nos atopamos no día que nos entramos. O voceiro do PP asegura que o goberno local anunciou que traballaría neste inmoble fai un ano, pero, sen embargo, o Pazo de Besada continúa abandonado. Unha situación, segundo Ángel Moldes, que demostra o desamparo por parte do Concello a toda a parroquia de San Salvador. Esta zona é unha demostración de como o Concello se porta cos veciños de San Salvador, é o claro exemplo de que o abandono é total nesta parroquia. O Partido Popular propón facer unha zona de ocio para os nenos e utilizar as instalacións do Pazo para diversas actividades que fomenten a zona. Temos espacios como podía ser unha alameda perfecta para San Salvador, para os críos. Hai que recordar que moitas nais denunciaban que non tiñan un espacio para os seus fillos, pois crear un parque, unha zona de ocio. Isto sería unha zona adecuada, un sitio privilexiado que colle o centro do que é a toda a parroquia, e o que o Pazo Besada pois podría funcionar perfectamente, tanto incluso como un local incluso pois multiusos, desde poder facer a labor de auditorio que non temos no noso concello, ou incluso pois un local que tuvera varias utilidades e poñer a disposición de moitos colectivos que existen e que moitas veces non teñen onde poder facer a súa vida. Ángel Moldes pide aos veciños que se mobilicen para que, entre todos, o Pazo de Besada volva a ser un espazo de referencia na parroquia de San Salvador.